Moitas gracias pola invitación, moitas gracias pola presentación e moitas gracias pola atención. Eu voulles falar do que me encargaron, que é fundamentalmente o dereito de acceso á información pública, pero tentarei, primeiro, non podo evitalo porque a verdade é que neste momento sou valedora e sento moito orgullo de ser valedora, para mí unha gran responsabilidade, pero é un traballo realmente bonito e interesante, pero realmente o que eu son é profesora. Eu son profesora de filosofía do dereito, todavía moito peor, porque de filosofía do dereito, como se o dereito tivese filosofía, pensan algúns, e a verdade é que ten moita filosofía. Pero por iso vou, digamos, facer primeiro unha presentación un pouco máis conceptual e logo voulles contar algunhas cuestións prácticas que chegan á nosa comisión. Cuestións que seguramente se presentaron nos concellos nos que están vostedes ou nas administracións nas que están vostedes e ao mellor, pois, eso desexaría, espero, poidan serlles de utilidade. Tratarei de ser clara, tratarei de ser concisa, porque son dúas cousas que sempre entendo que son fundamentais, e respetarei, dende logo, o tempo que se me dá, porque sempre pareceu unha falta de respeto hacia quen escoita, que xa ten dabondo con escoitar, pois ainda por riba, pois, utilizar máis tempo do que ten que utilizar. E se ao final non resultei todo clara que debería ser, por favor, pregúntenme, eu tentarei resolver as súas dúbidas no que poida, porque como di dona Natalia Prieto, pois o certo é que estamos aínda en un momento da transparencia e do propio funcionamento da Comisión de Transparencia onde temos que ir abrindo o camiño. E o camiño é certo que se fai andando, eso o di a canción, está moi ben que o diga a canción, pero cando se ten que facer non resulta tan bonito como cando o di a canción de o camiño se fai andando, non? Ás veces pois temos problemas, pero non só nós, tamén el Consejo de Transparencia e Bon Gobierno o ten, e todos os organismos o teñen neste momento, porque hai moitísimo camiño por desbrozar. Eu diría que temos, ao mellor, entendido e interiorizado o principio xeral, que é o da transparencia. Pero logo non somos quen moitas veces de facer efectivo ese principio. Porque ás veces choca con outros dereitos, como por outra banda sucede con moitos dereitos na vida cotiá, sucede que hai moitos dereitos que chocan entre sí e hai que ver cal debe prevalecer en ese caso. E esos son os problemas reais que xurden cando se pretende aplicar a lei de transparencia, aínda que nós entendamos que é importante acadar a transparencia, é importante conseguir o que se pode decir unha cultura de transparencia. Pero non é doado, a verdade é que non é doado. Ás veces a propia lei de transparencia ten lagoas e outras veces incluso eu son perfectamente consciente do traballo que lles está dando. De verdade que son absolutamente consciente deso e non se pensen que a nós non, a nós tamén nos está dando moito traballo. Tamén hai certa reticencia de entregar información, tamén o entendo. E ás veces non é por querer ocultar ninguna cousa, sino que é porque realmente non se dá abasto con todo o que piden ás veces algunhas persoas. Somos conscientes disso. Bueno, voulles falar e vou ler a miña intervención, porque, ainda que a mí non me gusta ler nunca as intervencións, se non as leo é peor, porque entón falo máis e non son quen de asustarme ao tempo. Quero comenzar a miña exposición dando as grazas á Federación de Municipios e Provincias de Galicia pola invitación que me cursaron e que me permite dirixirlles a palabra hoxe a todos vostedes. Espero que o que a continuación lles vou contar resulte claro e tamén ameno, aínda que xa lles digo que é difícil que resulte ameno, porque o tema non ten tanta amenidade. A transparencia é o dereito á información pública, encádrase dentro dos dereitos de nova creación regulados pola Lei 19/2013 do 9 de decembro de transparencia, acceso á información pública e bo goberno. A dita lei, como vostedes saben, xa está en vigor e é de aplicación inmediata respecto de todas as administracións territoriais e institucionais. Tamén obriga as empresas ou fundacións de capital maioritariamente público. Nela, recoñécese o dereito á transparencia, pero non queda claro cal é a natureza xurídica dese dereito.
Vostedes poden pensar que iso non é importante, non é importante averiguar a natureza xurídica dun dereito, pero si o é moi importante porque a natureza xurídica dun dereito pode determinar en un momento de crise ou de conflito con outros cal debe prevalecer. Entón é moi importante saber se o dereito á transparencia é ou non un dereito fundamental, por exemplo. Non é simplemente unha dúbida que poden presentar estudosos do dereito ou doutrina para ensinar aos seus alumnos na facultade, non. É que nos problemas prácticos de aplicación dese dereito, a natureza xurídica dese dereito pode determinar ter que aplicarse un ou ter que aplicarse outro. Unha parte da doutrina considera que o dereito á transparencia é un dereito fundamental. E outra parte da doutrina, na que eu me incluyo, consideramos que non está dentro dos dereitos fundamentais propiamente ditos porque non está dentro do bloque constitucional de dereitos cualificados como tales. Sexa dereito fundamental ou non sexa, o certo é que o dereito á transparencia é un dereito cunha gran importancia hoxe en día e cun desenvolvemento que debe ser estudado para poder aplicalo mellor. Xa sei tamén que moitas persoas pensan que estudar de forma obxectiva ou abstracta algún dereito non conduce a ningures, porque o que é importante é aplicalo. Tamén teño que ir en contra das persoas que pensan eso, porque é certo que o importante é aplicalo. E moitas veces na carreira de aplicar dereitos nos olvidamos de reflexionar sobre o que son esos dereitos. E se nos olvidamos de reflexionar sobre eso, tan pronto xurde o primeiro problema non nos sabemos resolver, porque a lei non pode prever todo. Entón, se non sabemos exactamente que é o que buscamos e cal é o contido e cal é a natureza dese dereito, cando xurden problemas non vamos ser capaces de solventalos. Por iso convén detenerse, al menos, ainda que sexa pouco tempo, en pensar ou reflexionar sobre estas cousas que eu lles deixo aí para que lles queden na mente e poidan despois aplicarlas aos casos prácticos. Convén indicar, ademais, que a protección integral da transparencia conséguese por adición, é dicir, sumando a protección específica de outros dereitos. Por tanto, non é tan importante que sexa ou non un dereito fundamental porque, no fondo, a transparencia non se protexe únicamente a través dun hipotético dereito á transparencia que este como tal en unha lei ou hipotéticamente na Constitución, sino que se protexe a través de outros moitos dereitos, por exemplo, o dereito a honor, o dereito á personalidade, o dereito á intimidade persoal e familiar. Choca con todos estes dereitos, o dereito á protección de datos, choca con todos estes dereitos e cando choca, que facemos? Desde esta perspectiva entra en acción a protección de datos de carácter persoal regulada por Lei Orgánica 15/1999 do 13 de decembro de protección de datos de carácter personal, así como o Regulamento 2016/679 do Parlamento Europeo e do Consello. Esta normativa, estas resolucións, poñen en relación normalmente o dereito de protección de datos co dereito de transparencia. O Regulamento Europeo entrou en vigor o 25 de maio de 2018, fai nada, derogando así as directivas anteriores e reforzando a protección do dereito a vez que intensifica os mecanismos de protección do mesmo. Con todo, segue en fase de tramitación parlamentaria a nova Lei Orgánica de Protección de Datos adaptada ao novo regulamento. Que pasa con isto? Que todavía é máis difícil, porque non temos unha lei directamente aplicable que este en relación co regulamento que acaba de entrar en vigor. O auxe da exigencia de transparencia está a converterse nunha nova cultura social que en moitos casos choca con outros dereitos xa establecidos e fundamentalmente choca co dereito á privacidade. Para tentar facer valer ambos os dous dereitos na medida en que poidan compaxinarse, é preciso aquilatar cada un deles de forma correcta, a fin de coñecer as súas competencias e límites, pois esta diferenciación será especialmente útil no caso en que se produza unha fricción entre eles. Non é este o único caso que aparece na nosa legislación. Por exemplo, é paradigmático o choque de dereitos que hai entre o dereito á publicidade, o dereito á información e o dereito á intimidade. Bueno, pois ata onde chega o dereito á intimidade e o dereito á publicidade ou á información? Aí produces un choque de dereitos que tamén se produce co dereito á transparencia e co dereito á protección de datos moitas veces.
Polo que a transparencia se refire, convén aclarar que na normativa básica de transparencia e tamén na Lei 1/2016 do 18 de xaneiro de Transparencia e Bo Goberno de Galicia, contémplase dúas formas de exercicios da transparencia. A forma pasiva, que ten a súa orixe na solicitude dunha determinada información por parte de calquera persoa interesada e que debe ser satisfeita no prazo dun mes, que é ben difícil de satisfacer, e a transparencia activa, que é aquela que determina que son os suxeitos obrigados os que deben poñer a disposición de calquera sen previa solicitude e a través de internet ou dos portais de transparencia toda a información que os cidadáns precisan ou necesiten, que é o que lles acaban de contar fai un momento. A lei galega vai mesmo máis aló, porque no capítulo 2 do título primeiro establece obrigacións de publicidade activa adicionais ás fixadas pola normativa básica. É dicir, que a lei nosa legislación propia, nosa legislación da nosa comunidade autónoma, establece como se así pudiéramos decir, máis dereitos ou máis obrigacións que a propia normativa estatal. Con esta normativa, a nosa comunidade marca novas obrigacións de publicidade sobre información institucional, sobre información de relevancia xurídica ou en materias como relacións ca cidadanía, contratación pública, convenios, persoal, patrimonio ou información económica e orzamentaria. Nos vamos por diante nesto e temos unha normativa moitísimo máis exixente que a de outras comunidades autónomas. Galicia é, a meu xuicio, exemplar na transparencia, como mostra o feito de que tanto a institución do Valedor do Pobo como a Xunta de Galicia foron recoñecidas como as máis transparentes, cada unha no seu campo, de toda España. Deste xeito, queda aprobada a vocación de proporcionar información. Con todo, na ampliación de deberes que a dita normativa exixe, debe aplicarse tamén o límite de protección de datos previsto no artigo 15 da Lei 19/2013, pois doutro xeito o intento de transparencia podería vulnerar outros dereitos igualmente exixibles. Polo ao que os datos se refire, a regulación legal establece diferentes categorías, en sintonía co provisto na aínda vixente Lei Orgánica 15/1999 do 13 de decembro de protección de datos de carácter personal, así como no seu regulamento de desenvolvemento. De acordo ca dita normativa, é preciso considerar a protección dos datos especialmente protegidos, según refire a terminoloxía da Lei Orgánica da Protección de Datos. O novo regulamento europeo xa en vigor fala de categorías especiais de datos personais. Con carácter xeral, proíbe o tratamento de datos persoais que revelen a orixe étnica ou racial, as opinións políticas, as conviccións religiosas ou filosóficas, ou a afiliación sindical, así como o tratamento de datos xenéticos, datos biométricos dirixidos a identificar de maneira unívoca a unha persoa física e datos relativos á saúde, así como a vida sexual ou a orientación sexual dunha persoa física. Todo iso o recoñece no artigo 9. Ou seja que a protección de datos está especialmente, digamos así, protegida en algúns casos concretos, como son estos que acabo de decir. Nestes casos, a regra é a prevalencia da protección de datos fronte á transparencia. Normalmente, sobre todo nestes casos que lles acabo de poñer, con independencia de que a transparencia teña ou non teña un carácter superior, prevalece a protección de datos porque se supone que esa protección de datos en esos casos concretos que lles veño de señalar inciden dentro do que é a propia forma de ser, a propia vida, a propia integridade da persoa e entón non se poden manifestar nin dar datos deste tipo, nin siquiera pedidos a través da normativa de transparencia. Sin embargo, existen excepcións. Existen excepcións nos que non prevalece a entrega, o sea, a protección de datos frente á transparencia. Estas excepcións son 10 que lles leo moi brevemente, pero as teñen vostedes na normativa. Primeiro, cando o interesado deu o seu consentimento explícito para o tratamento dos devanditos datos persoais
cun ou máis dos fins especificados, excepto cando o dereito da Unión ou o dos Estados membros estableza a prohibición mencionada no apartado 1 que non pode ser levantada polo interesado. É dicir, se o interesado quere dar os seus datos, pois está en exercicio da súa vontade e pode facer o que queira. Segundo, cando o tratamento é necesario para o cumprimento de obrigacións e o exercicio de dereitos específicos do responsable do tratamento ou do interesado no ámbito do dereito laboral e da seguridade e protección social. Terceiro, cando o tratamento é necesario para proteger intereses vitais do interesado ou doutra persoa física, no caso de que o interesado non estea capacitado física ou xurídicamente para dar o seu consentimento. 4. Cando o tratamento é efectuado no ámbito das súas actividades legítimas e coas debidas garantías por unha fundación, unha asociación ou calquer outro organismo sen ánimo de lucro cuxa finalidade sexa política, filosófica, religiosa ou sindical con certas limitacións no tratamento. 5. Cando o tratamento se refire a datos persoais que o interesado fixo manifestamente públicos. Este é un dato moi interesante e tamén está moi en relación sempre mantuvo moitos problemas, por exemplo, típico, non sei, futbolista, actriz de cine, cantante, o que sexa, que vende absolutamente toda a súa vida, absolutamente toda. E de repente, nun momento dado, pola razón que queira, decide que ese momento concreto, esa materia concreta, esa foto concreta que lle sacan nun momento determinado, non a quería compartir. Entón, aí se plantexa, pero se vostede compartiu toda a súa vida, como é posible que agora este concreto datiño non o quera compartir? Legitimamente eu, periodista, interpreto que o quere compartir como o resto dos datos. Pois non. Ese dato concreto pode decidir non compartilo. E pode querer compartir todo o resto da súa vida. Entón, hai que ter en conta todo este tipo de cuestións. 6. Cando o tratamento é necesario para a formulación ou exercicio ou defensa de reclamacións ou cando os tribunais actúen en exercicio da súa función judicial. 7. Cando o tratamento é necesario por razóns dun interese público esencial sobre a base do dereito da Unión ou dos Estados membros e que debe ser proporcional ao obxectivo perseguido e protexer os intereses e dereitos fundamentais do interesado. 8. Cando o tratamento é necesario para fins de medicina preventiva ou laboral, avaliación da capacidade laboral do traballador, diagnóstico médico, etc. 9. Cando o tratamento é necesario por razóns de interese público no ámbito da saúde pública, como certo tipo de proteccións. Estou resumindo porque isto realmente o ven na normativa, non é preciso que yo diga con tanta lentitude. E 10. Cando o tratamento é necesario con fins de arquivo e interese público, fins de investigación científica, histórica, fins estatísticos, etc. Como ven, son moitas as excepcións que con todo manteñen na súa esencia o dereito á transparencia matizado pola protección de datos cando iso é necesario, como unha consecuencia do dereito á personalidade e á intimidade persoal e familiar e á propia imaxe. Fíjense, ese dereito a intimidade, a personalidade, a intimidade persoal, familiar e a propia imaxe é un dereito especialmente protegido pola nosa normativa. Ese sí que é un dereito que se considera realmente fundamental, porque afecta a esencia do ser humano, afecta a súa forma de ser. Entón, a nosa legislación o protexe dunha forma especial. A Lei de Transparencia tamén protexe os datos relativos a infraccións penais ou administrativas que non leven a amonestación pública ao infractor, salvo que o dispoña expresamente unha norma con rango de lei ou exista consentimiento do infractor. A marxe destas categorías especiais de datos cuxa protección, como se pode observar, está supeditada a un interese primordial superior, atópanse os datos meramente identificativos, relacionados coa organización, funcionamento ou a actividade pública do órgano. Me refiero a identidade, cargo, dirección postal, electrónica, número de teléfono. Respecto destes datos, respecto deles, prevalece como norma xeral a transparencia, salvo que no caso concreto prime a protección de datos persoais ou outros dereitos constitucionalmente protegidos. Este sería, por exemplo, o caso dos datos de localización dunha funcionaria, por exemplo, baixo un réxime de protección por ser víctima de malos tratos,
de xénero ou o caso de funcionarios de prisión que foron obxecto de amenaza. En ese caso, de novo, a transparencia non permite que, non prevalece sobre o dereito destas persoas a protección da súa propia intimidade, porque nesa protección pode ir a súa vida. Explicada a diferenza entre os datos especialmente protegidos e os meramente identificativos, convén agora aclarar que existe unha ampla marxe intermedia cuxa casuística expón numerables problemas xurídicos na actualidade. Precisamente esa cantidade de elementos intermedios son os que dificultan o noso traballo e o traballo de vostedes. Non está todo perfectamente delimitado, nin pode estar, porque ningunha norma xurídica, por moi amplia que sexa, pode conter todos os casos particulares, eso é imposible. Pensalo de outra forma é actuar con un xeito de positivismo xurídico que, en fin, a min parece que está un pouquiño superado, ou debería estar. Porque nós, eu como valedora e vostedes como funcionarios ou como traballadores ao servicio dos cidadáns, non é suficiente con que miren a legalidade legal, non é suficiente con que miren a xusticia legal, teñen que ir máis aló, teñen que proteger a xusticia material, porque senón realmente eu penso que estaríamos facendo unha labor ben pobre. Entón eu realmente encarezo moito sempre das persoas, sobre todo das que están ao servicio dos demais, ao servicio dos cidadáns, que miren sempre un pouco máis aló do que determina expresamente a letra da lei, que miren o espírito da lei, que miren a razón da persoa concreta e que miren a forma de hacer xusticia material e que non se contenten únicamente con facer a xusticia legal ou con aplicar a lei, porque a lei moitas veces é fría e o cidadán non percibe que se lle teña feito xusticia con a aplicación desa lei exclusivamente. Entón, polo menos hai que explicarlle porque hai que procurar darlle outras opcións. Pero, en fin, eso non o tomen en conta porque esa sí que é unha opinión absolutamente persoal que someto a calquer outra mellor fundada. A disposición adicional quinta da Lei de Transparencia prevé que no ámbito estatal os criterios de aplicación destas regras deben ser adoptados conxuntamente, isto é importante, polo Consejo de Transparencia e Buen Gobierno e a Agencia Española de Protección de Datos. Con este control preténdese asegurar o dereito esencial sen poñer en peligro os dereitos accesorios. Coincido plenamente con Concepción Campos cando advirte que a Lei Orgánica de Protección de Datos ten por obxecto garantir e protexer no que concirne ao tratamento dos datos persoais, as liberdades públicas e os dereitos fundamentais das persoas físicas, especialmente no que concirne a súa honra e intimidade persoal e familiar. Precisamente por iso, este dereito pode considerarse un dos principais límites fronte á transparencia na actividade dos poderes públicos. A transparencia é moi importante. Temos que ser quen de facer que os cidadáns e os poderes públicos vivan nunha cultura de transparencia, pero non é un dereito absoluto, é un dereito que ten límites e que ten limitacións que se refiren fundamentalmente á protección da persoa, da súa personalidade, da súa intimidade e da súa esencia en xeral. Límites que non operan únicamente en relación ao exercicio do dereito ao acceso á información pública, que é coñecido como publicidade pasiva, senón que se establece e se estende a publicidade activa mercé ao artigo 5.3 da Lei de Transparencia do Goberno, que establece que serán de aplicación, no seu caso, a estas obrigacións de acceso á transparencia os límites ao dereito de acceso á información pública previstos no artigo 14 da normativa. De modo que a existencia dunha normativa que establece unha obrigación de publicidade non implica a desactivación dos límites da mesma, nin este caso nin outro, nunca. Esta realidade púxose de manifesto en numerosas ocasións, especialmente no ámbito local, no que a obrigación de publicidade coas súas limitacións estivo especialmente presente nos plenos das corporacións. A nos chegan moitísimos casos de un concelleiro que di, bueno, entón, ou de outra persoa en un pleno de un concello que di, bueno, pois, o que sería aquí dentro do concello, nas nosas reunións pode ser coñecido, non pode, a oposición, sexa cal sexa, se queixa fronte ao alcalde, porque non lle dá información, todas, me refiro a todos os partidos. Cando son oposición,
pois sempre pensan que o alcalde non lles facilita a súa labor de ter a información suficiente para poder facer a oposición. E moitas veces é certo. Ou non a facilita ou ya expande tanto, espalla tanto no tempo que non hai forma, que non sirve para nada, non? E nós temos que decirlle, e lo dicimos en la Comisión de Transparencia, que ten obrigación de darle a oposición eso que pide. Porque a oposición, o partido na oposición, insisto, sexa cal sexa, porque aquí non hai colores, como noutras moitas cousas, non? A oposición ten dereito a ter esa información para poder facer a oposición, precisamente. Esta situación produce unha realidade curiosa, ás veces determinada. Isto é curioso, a mí faime moita gracia esta situación. Bueno, pouca realmente, quero decir, faime así unha gracia relativa. Fíxense o curioso da situación. Ás veces se establece que determinada información pode non ser obxecto de publicidade activa ao non contar con habilitación legal suficiente ou consentimento dos interesados, e esa mesma información solicitada no exercicio do dereito de acceso a información pública e tras a oportuna ponderación de intereses podría ser entregada ao peticionario. Neste suposto, habería que informar expresamente ao solicitante de que a normativa en materia de protección de datos de carácter personal aplicarase en todo caso ao tratamento posterior da información dada. Ás veces, según o camiño que utilicen, sexa por vía de transparencia activa ou transparencia pasiva, a persoa, se é hábil en utilizar ese método, pode conseguir a través dun tipo de transparencia pasiva o que a mellor non consiga a través da transparencia activa. É unha cosa curiosa, que eu, a verdade, que yo explico a vostedes, pero espero non ter que explicar aos cidadáns, porque senón volveríanos locos logo na Comisión de Transparencia, e xa nos volven bastante. Unha vez exposto o réxime xeral, permítanme agora ofrecerles algunhas aplicacións prácticas que a nos chegan e posiblemente tamén lles podan ter chegado a vostedes. Eu espero que estas aplicacións prácticas les podan servir para entender mellor os conceptos xurídicos que sempre son necesariamente máis abstractos. Un dos problemas máis habituais que se nos presenta na práctica refírese á pregunta de se deben omitirse os datos do DNI e da firma dunha autoridade ou funcionario público cando se facilita unha información, sexa por publicidade activa ou pasiva. No seu criterio interpretativo 4/2015 do 23 de xullo, o Consejo de Transparencia e Buen Gobierno considera que debe omitirse o dato de DNI dos cargos e empregados públicos ou de persoas que se relacionan coa administración na información que se vai facilitar, debido a que este é un dato vinculado á persoa en sí e non á súa específica condición laboral. Debe facerse deste xeito, pois o seu coñecemento pode ser obxecto de uso fraudulento por parte de terceiros. Respecto á firma manuscrita, o mesmo órgano considera que, aínda que no caso dos cargos e empregados públicos debe facilitarse porque está vinculada á autenticación da información, parece máis adecuado omitila e sustituíla por unha mención de constancia de existencia de firma no original. É dicir, pode facerse unha diligencia na que se explique que ese documento está firmado oficialmente, pero non é necesario mellor que figure a firma expresa, sobre todo en algúns casos onde se pode ver comprometido a autoridade ou funcionario público que a firme. Lles quedou claro, non? Pois non. Pois non. Este criterio parece ser o máis habitual, seguido, pero non podemos ignorar que existen tamén outras resolucións que manteñen criterios diversos. É o problema que lles estou referindo. Ás veces nos parece clarísima a interpretación que se fai de acordo con alguna normativa que aparece en algunha lei e nos damos conta que de repente aparece un criterio del Consejo de Transparencia y Buen Gobierno que tira pola borda todo o que xa tiñamos feito sobre esa cuestión. De modo que en algúns casos el propio Consejo de Transparencia y Buen Gobierno aplicou outros principios, como o que defende que existe dereito a coñecer a identidade das autoridades e dos empregados públicos que asisten a reunións oficiais, así como idénticos datos das persoas físicas que actúan nelas, como representantes de intereses, empresas ou organizacións sen ánimo de lucro.
Este criterio foi o mantido, por exemplo, en resolucións como a 171, 281, 491, etc. Noutros casos, aínda máis posibilidades, como na resolución 470 do ano 2015, defendeuse a pertinencia do coñecemento dos datos fidedignos que identifican a persoa cando o problema é de compatibilidade do exercicio de cargos públicos e actividades privadas. Nestes casos, determinouse que non basta a anonimización ou a sustitución polas iniciais, tanto mentre se está en servicio activo como se son altos cargos durante o período de 2 anos establecido pola normativa sobre incompatibilidades. Seguramente vostedes me preguntarán, como me preguntaban case sempre os meus alumnos, e cal é a verdade? Entón eu decía, a verdade en filosofía de dereito non existe. Eu quedaba relaxada dicindo eso, pero o certo é que agora se me preguntan vostedes cal é a verdade, non podo darles a resposta, porque o certo é que a verdade depende moito dos casos. Eu penso que o que hai que aplicar é o sentido común, porque o sentido común é casi sempre o que determina a relación ou a solución máis doada. Pero o sentido común tampouco é un sentido objetivo, é máis ben un sentido subjetivo. Se di que é o menos común de todos os sentidos, por certo. Entón, eu personalmente penso que o DNI é máis afirma, hai casos en que non teñen trascendencia, entón se poden poñer sobre todo a firma, non tanto o DNI, cando a situación pois é simplemente unha información de calquer tipo. Cando o funcionario, pola súa banda, digámoslo así, pola súa implicación, ou con relación á información que está prestando, pode pensar polos coñecementos previos que ten, que aí pode haber unha vinculación que lle pode causar algún problema, entón eu defendería o criterio primeiro que lles expliquei, en que non é preciso nin o DNI nin poner os seus datos. Se me apuran máis aínda, que terían todo o dereito a apurarme máis e dicir, pero cal é o criterio? Onde está o límite? Pois a dificultade da transparencia, polo menos neste momento concreto, é que non o sabemos. A mí gustaríame dicirles que está todo resolto. É como cando veñen algunhas persoas ali ao Valedor do Pobo a pedirme que lles ampare ou que lles axude unha causa concreta. Eu sempre lles digo, a mí parece unha falta de respeto dicirlle a unha persoa, todo está resolto, marche vostede, non hai ningún problema. Xa teño 5 minutos, é que é peligrosísimo que eu aparte dos papéis, porque sempre... Pero sigo. Gustaríame falarles agora, xa que teño pouco tempo, gustaríame dicirles cal é o criterio principal. Os criterios de decisión non son nin claros nin uniformes. Non nos busquen. Non é que non nos conozcan, é que non existen. Para tentar aclararlos, a disposición adicional quinta da Lei de Transparencia establece que o Consejo de Transparencia e Bon Gobierno, xunto coa Agencia Española de Protección de Datos, adoptarán no seu ámbito de actuación e de forma conxunta os criterios de aplicación das reglas contidas no artigo 15 da Lei. En particular, no que respecta, e isto é importante, a ponderación do interese público no acceso á información e a garantía dos dereitos dos interesados, cuxos datos se contivesen na mesma de conformidade co disposto na lei. Hai que facer ponderación. Vostedes tomen a decisión que tomen a ponderada. No caso concreto, non hai unha regla xenérica. Atendan a ese caso concreto e vexan nese caso concreto cal é o que ganan e que é o que perden. Que é o que gana e que é o que perde o cidadano. Realmente a min pareceme que ese é o mellor consello que lle podo dar. E agora simplemente pasei xa a outra serie de casos que eran interesantes, pero voulle decirles en 2 minutos cales son as conclusións que se poden extraer deste estudo que eu lles presentei. Primeiro, todas as persoas teñen dereito a acceder á información pública nos termos constitucionales previstos no artigo 105b e regulados pola normativa de transparencia. A existencia de datos personais non impide necesariamente o acceso á información. Hai que establecer unha ponderación. E terceiro,
Igualmente deben ser ponderados na práctica todas as opcións posibles antes da denegación do acceso, tras a correspondente ponderación do maior peso da protección de datos persoais fronte ao dereito de acceso. Para terminar, permítanme recalcarles o feito de que desde a Agencia Española de Protección de Datos insístese moito en que non hai regras senón que é imprescindible o estudio da ponderación en cada caso. E sentada esa base, convén advertir que ante a dúbida, se teñen vostedes dúbida, deben eliminarse os datos persoais e dar a información, salvo que esta perda todo o seu sentido ou que desa información resulte imposible garantir a protección. Por exemplo, se se piden datos nun concello pequeno e se dan tantos datos, aínda que se quite o nome, que todo o mundo vai a coñecer a persoa, non? Ese é o criterio. O criterio é a ponderación e o criterio é que, en caso de dúbida, deben eliminarse os datos persoais e dar a información, salvo que eso conduzca a erros tremendos. Seguramente vostedes me dirán, pois, menuda basura de ponencia, de presentación, nos din que temos problemas e que os vamos seguir tendo. Pois é que é así. Non lles vou mentir, é así. Precisamente por eso tamén teñen vostedes a formación que teñen. Precisamente por eso non se lles pide a calquera persoa da rúa que faga esa ponderación. Se lle pide a persoas como vostedes, que son funcionarios ou persoas moi dedicadas a esa cuestión. Aínda así vai haber erros, Aínda así, vostedes van a ter problemas e esos problemas van a revertir en nós, seguro. Pero o certo é que facer camiño é sempre unha cousa complicada de facer. E nese camiño que é difícil de transitar, pois pensen que van ter a nosa axuda, a miña axuda e a suya da comisión, que está para axudar, non para poñer atrancos no camiño. Moitas gracias.